Exército. Ola parroquia. Benvidos e benvidas ao programa máis salvaxe do Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que teñen un instinto animal. Para vos, bichiños e bichiñas, vai este programa. Como cada semana, estou super ben acompañado. Bueno, sempre se me olvida, eu son Carlos Vieito. Como cada semana, estou moi ben acompañado. Teño ao meu lado persoas expertas no fenómeno Terian. Estou a falar de Lidio Eiga. Yo. Pumba! Que non, que soy Rei Mysterian. Rei Mysterial. Terian. Mysterian. Gústame. Rei Mysterian. Pero parece máis Pumba, sí, pode ser. Sí, pode ser. Que non me vexa, pero se me pedes imaxe. A verdade que estamos... Entre Simba e Pumba, unha mezcla así estamos moi recopilada. Moi monos, bueno, moi porquiños e moi Terian. Estamos moi Terians. E o rollo é que está sendo tendencia, vámoslo a decir. Teriandencia. Está sendo teriandencia. Hai demasiados chistes malos con isto, pode alargarse moito, así que cortar. Vámonos cortar. Estás, pois iso, que se está sendo terendencia, pois iso, vestirse de animal e ir así a catro patas. Actuar como un animal. Actuar como animal. Bueno, porque sentirse. Ao final disfrazar é furro, en plan, isto xa é un mítico dilema de... Bueno, dilema. Debate. De Terian e furro. Bueno, pero as persoas que se van así vestidas literalmente entran a catro patas nun supermercado, esas movidas. Claro, actuar coma. Sí. Bueno, ser. Bueno, sí, ser. Non actúan porque considéranse animais. Ainda que van con roupa, Xa, un pouco raro. É que esos límites hai un pouco de... En casa almorzan tranquilamente, ven Netflix e todo eso, e logo de repente poñen aí os atuendos, en casa tamén actúan. Claro. Dando voltas. Como será na súa casa? Sí, para dormir darán voltas, é verdad. Claro, se meten aí nunha esquina da cama ou levan... Sabes, mexan aí nunha esquina dunha alfombra ou... Pero ti imaginaste que nas súas casas Tiene que sacalo 3 veces ao día. Compórtense totalmente humano e cando saen á rúa e cando se poñen o colar fan a performance. É que, a ver, supoño que sea convertir 24/7, un pouco ese formato. A cuestión é por que tanto boom se nunca apareceu a xente así. Bueno, sempre houbo. Sempre. Sí, a ver, como fetiche, supoño, non? Pero, afición. Pero claro, xente que iba así deste pau sempre... O sea, de andarte ti buscas podo... en YouTube hai moitos anos para atrás. Xente que, jolín, o tipiño este xaponés, creo que era, que pagaran non sei cantos miles de dólares por facerse un traxe de can perfecto. Que turbio. Sí, un pouco Cruella de Vil, pero real. Sí, pero que era, ti ves ese can na rúa e non sabes que é unha persoa realmente. É dicir, está tan ben feito para que el puidera andar a catro patas e non parecera humano. Sí, pois pagaran miles de euros. Isto xa hai antes da pandemia, diría eu, incluso. Ao final hai que ter pasta para ser mimetizarse polo menos visualmente. Logo, como actuar, iso habrá un casting, ou habrá unha escola de formación de mascotas para humanos, ¿no? Supoño. Bueno, ti estás dando aquí uns plans de negocio boísimos. Me vendo aí que vai ao comercio así. Sí, podemos dar aulas de como ser un can. Obradoiros en unitaria, sí. Para Terians. Aprende a ser o mellor Terian. Pero logo hai outro tema, que ao final hai... Estou vendo, en plan, con este boom que houve agora, de animais, pero son unha maioría de animais domésticos. Non vexo... Eso. Alguén que faga de Terian sobre... Un porco espiño. Ou un coello a medios. Sí, medio doméstico, pero... Unha miñoca. Serpientes, sí, algo sí que vi. Unha miñoca. Alguén que este arrastrándose pola lama. Ali. Que faz? Unha miñoca. Caracol, sí que vira. Pero xa era o Remy Gallard deste. Estaba pensando xusto nel, Remy Gallard. Pero logo, imagínate, ser un morcego ou un animal volador, sabes? Non vexo de... Bueno, de gaviota había unha tipa que facía de gaviota, pero non esa, era terfera, unha... Pero ironía. Ti viches que había quedadas e todo.
É que esa foi outra movida, de que iso xa me parece como curioso. Quen inventou esas cuentas? Que eu penso que incluso foi unha IA que inventou esas cuentas. Esa é a miña teoría, de que xa houve que de repente hai grupos de Instagram en plan Terians Lugo. En plan, Xa. como que hai unha conta de alguén que dixo, veña, esta miña vou aproveitar o dereito en plan do nome de Terians Lugo. Non sei, eu podo coller en plan Terias Ames, Ames Terians. Pois sí, sí, eu apóiote. Pero logo a comunidade, home, que teño que mandar como un certificado de autenticidade. No, ti eres a Porque persoa. claro, como me van a falar se son terias? Wow. Grazas, Martín. É que son estos temas aí que me... Non preocupar, pero... É unha movida, Hai uns puntos que me dividen así un pouco de canto son humanos e canto non, para que fines e outros non. Se queres ser Terian, tas que ir en pelota picada pola rúa. É dicir, ser animal. Claro, ata o pato Donald o ía. Claro. Pois, se... Ou é máis parecido aos personajes de Animal Crossing. Porque os Animal Crossing ao final son animais pero humanizados, que teñen roupa... Levan roupa tamén? Home, claro. Ah, non sei, nunca xoguei. Nunca xogaches Animal Crossing? No. Ai, Dios. Tiene que traerte figuritas para que veras. Pero así, van con roupa, en plan, teñen tenda de modistas, en plan, fan a compra, diseñan a súa casa. Entón humanizan os animais. Entón isto como un pouco ao revés de Animal Crossing, diría. É dicir, Animal Crossing na vida real. Claro, os nomes son de personas. En plan, Imagínate... os terias teñen nomes de personas ou nomes de mascotas? No, pero imaginaste que estás no Gadis e de repente unha persoa vai de Terian empeza a pagar en cenouras. E lle di a caixera, por favor, podesme pagar en euros. Wow. El trueque. Volvemos ao trueque. Aí isto eches lento, Esa foi rápida. Ti que animal serías? Pois por molar ou como representación. A ver, que conste... As dúas, cal che molaría ser? Isto falando outro día... Bueno, outro día non. Que o falo habitualmente. No, pero estamos falando a comparación de os animais que nos representan no calendario chino. Ah, sí. Nos que somos a rata, non? Que ti tes outra promoción. No, ti somos do 92. No, pero claro, en Ti febreiro... Sí, é verdad, ti entres de outro Claro, ano. eu entro na cabra. Que forte. E o 92 creo que é un mono, non é... É un mono, Creo é un que sí, mono, é é un un mono. mono. Sí. Eu veo como anterior, porque xusto empeza Sí. entre o 4 e o 5, según Correcto. a fase lunar, non sei como vai ben, Sí, pero sí, sei que entón veo por uns días, por unha semana, Mira aí, xa me mirando. cambia. Entón eu teño de representación a cabra. Que forte. Ti que bicho és, Martín? Busca aí, estás buscando, non? É que agora podemos ver o que fai Martín, porque se metían páxinas nada horrorosas. Se metía en minijuegos.com para pasar o rato. Claro, e dixemos, no, Martín, tens que estar atento para meter ladridos. Pero non me dixetes que bicho serías. A ver, é que a min como animal Animal! me mola un montón a Ahora, o deberías pico. deberías poñer outra vez de moda a canción do Xabarín. A de... A do leite mola. No, do animal. 100% animal. Ah, 100% animal. Así Pero, te perdón, di que falan de mí, sobrenatural. que depois da bacaloura, ese dame máis medo. Xa. Perdón, que dicías de pelo pico pata? No, un pájaro moi grande que se chama o pico zapata. Que é un que ten que parece uns zocos a boca, que vai... Sí. Que chunguísimo, que como te Chunguísimo. pille te destroza. Penso que son máis mansos, pero en realidad é grande de carallo. Eu creo que non, Ah, non sei. Eu creo que é chunguísimo, A mí me Podemos parece moi buscar, pero parece moi majo. É verdad. Pero que fan un sonido como moi prehistórico. Sí. Ese es A mí ese me parece como moi stoner e dixen, va, este Pues me non é mola. malo, é moi bo. É que ese tamén me quería tatuar fai anos. Estaba Sí. ca idea de buscar, sí. Ese non, home, a mí os insectos tamén me molan. En plan, rollo un escarabajo ou así, me molan de decir, fuá, estos seres do espacio e toda esa movida, digo, que guapo. Parecen como estos invertebrados así tan bizarros. Os do mar xa me parecen máis raros, pero estes aí que parecen máis alien. Pero Un estes... polvo, que é rarísimo. Sí. É un bicho que mi madre non o eres capaz de imaginar. Bueno, sí. Bueno, claro, sí, pero digo Porque que parece un alien. Pero se ti... Pois se eu non che debería decir... Claro, que ti de que vas agora mismo? Eu vou de Zootopía. De Zootopía, no Zootopía, Zootopía. Zootopía. Ai, Zootopía 12. Vou de raposo, en teoría, porque é que non sei se... Bueno, que me puxeron un rabiño así... Te puxeron? Puxeron así un rabiño. Que en o zoolóxico? Que non sabía se poñermo diante ou por detrás. Ai, Dios. No. Aquí non queremos tanto detalle, E queda moi ben. Da gustillo. A verdade que é moi cómodo. É que agora Así vendo como- casilla, supoño que terás que necesitar ese espacio. Sí. No, pero é como un coxín, a verdad. Pero non sabería que animal decir, a verdad. Non estou aí moi metido
Non sei. Un bicho así. Ser do mar, un elefante, tal vez. Bueno, son moi listos. Sí, Son moi inteligentes. sí. Bueno, en realidad non son moito. Teñen moita memoria, pero non son listos. Non che sei, tamén un bicho mellor, un insecto. ¿Quién va a desconfiar de la mariposa? Les juro que fue la mariposa. Esta é unha clara referencia aos Simpson. Ai, bueno, perdón. No. Ahora non callo, Non sei, por favor, que mo recorde. Pois sí, bueno, o rollo é que estábamos afiando un pouco o tema dos Terians, porque... Fuches a unha quedada destas? Non fui ninguén. Fui a Televisión de Galicia. Ah, sí. Fui a Televisión de Galicia, foron os únicos que foron. Que foi tremendo. Non van a outras cousas importantes, pero o dos Terian están aí, Home. É un evento histórico, en plan, a ver, para descubrir que xente son. Bueno, que conste de Santiago, polo que me contaron, que houve moita xente que sí que foi ali para ver, en plan, Para ver os bichos. Para ver quen anda aí, en plan, para ver quen se vai de Terian. Xa sei de que quero ir. A ver. De Jaliña. Bueno, de Jalo. Bueno, está guai. Porque na USC hai moitos anos, nos anos 90, 2000, cando saíron de churras, uns universitarios tuveron a grandísima idea de poñerse en Romero Donayo a repartir millo aos coches. Como? Perdón. Pa xente que non é de Santiago. No, pero esta historia... Romero Donayo é a entrada de Santiago. A entrada sur, vamos a decirlo así, porque antes non estaba feita... A SC20. Claro, É a saída. É a saída. Bueno, si para sair para ir a para min, Pontevedra sí. ou... Bueno, entrada ou saída, entrada acceso. E saída. É un dos accesos a Santiago. É a saída, deixa de falar de soreños. Bueno, o rollo é que uns universitarios colleron, vestíronse de jalos e con millo empezaron a tirar ali aos coches. Churras! Eso pola mañá. Que irónico, ao revés, en Patio de Galiña botaron un millo aos coches. Sí, foi boísimo. E estaban cantando a nova de Heredeiros da Cruz. É que antes Santiago molaba moito, Eran outros tempos, supoño. É que a min comentáronme como era antes o botellón aquí, antes do A Zona Campillo. Bella e todo. Bueno, en Zona Nova, incluso. Que era un O desmadre. ambiente universitario. Sí, que agora a xente fala, non? Os universitarios, unha festa, que non sei que. Digo, mima, se regresan a aquela época, pois... Houbo unha persoa que non cargou os móviles outra vez e a súa cámara deixou de gravar. Tiruri! E se me poño nese lado? Ah. Ahora xa estou grabando outra vez. Ah, Pero non sabemos desde cando está sin gravar. en serio? En serio? Pero Buah. esto queda para o programa, Sí, pero estaría ben que o señor que está encargado de cargar os móviles os cargue e deixe de ladrar. Pero claro que os animais non saben cargar. Claro, os animais saben morder cables. Exacto. Que é o que levo facendo eu toda a tarde, mordendo Cha, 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 cables. cha. Pero oiches, se fai falta, cámbiome de sitio. Martín. Que isto vai quedar moi radiofónico. Ala foi a cámara. A monitor. Xa está. Bueno. Vale. Pues nada. Entón ían de Galiñas. De Galiña. Nada, esa era a historia. A verdad que mola, Hombre, Podíamoslo sí. facer un día. Sí, claro, e os coches nos botan pa diante. No, non podemos, é verdad que íbamos preso. Pero que decía, na Sí. quedada, Sí, de Santiago, pois de repente, o bon que puxo como unha máscara de lobo e xa lle foi a policía en plan de, a ver, que coño fas? En serio. Creo, a mí me contaron hoxe. Hostia. Que fora verdade ou non, xa non Pero a o mí sei. faime gracia que Faltame hu- testimonios, por que por favor. Hubo comentade. xente que fui a ver aos bichos, por decirlo así. Home, claro, se te dicen que hai un evento deses que non sabes en que un monta, que ao final é curioso que todos os carteles están xerados por IA e xe dixeron, mira, vamos a tirar pa diante. Hubo cartelería. Non biches, sí. No, pasta. No, o sea, online. Ah, vale. Home, non sei se alguén imprimiría pola risa, sabes? Ou facer unhas octavillas, como foran a época da transición. Exacto. E cun coche soltando as octavillas rápido entre os barrios, obreiros. tapando a matrícula. Hostia. Pero bueno, a raíz de esto, viñámoslo comentando que dicíamos, pode ser que o tema este dos Terians, dos bichos, da xente así que se viste así un pouco raro, sexa para ocultar toda a movida que está pasando co de Jeffrey Epstein. Que antes dixenlle Einstein. Sí, vouche dar a Einstein a ti. Jeffrey Einstein. Eu non creo que vaya moi desbocado esta idea, moi descarrilada. O sea, estásme dicindo de que os
terians derivan do departamento da área 51? No, eu creo que é do Pentágono. Que Aínda dixeron, a ver, que chorrada podemos soltar ya a peña en internet para Pa que deixe de distraer. falar disto. Bueno, o vídeo este do monito que anda cun peluche. Ai, é verdad. Pero Fai pouco, pero guau. xa dixeron no zoológico que tranquilidade, que xa ten unha familia e que... O peluche. No. Mira, é un peluche, é un peluche. Imaginas o pobre moiniño ali solo e o peluxe cun outro con uns monos ali. Molaba, No, que bueno, hai a conspiración que din que isto da movida dos Terians realmente é unha cousa creada polo goberno de Estados Unidos para que se deixe de falar da movida dos casos de Einstein. E non ten Bueno. moita... Non me extrañaría se houve de Palestina con todo o conflito de Ucrania, tamén que se disuadiu en plan de la veña, hai outra movida, entón así xa desapareceu esa guerra. É que... E aí sigue. A mí non, E aí- a mí non me parece... Eu non digo nada. Non me parece Aí tolo, queda. A mí non me parece descabellado Pero isto non vai durar moito, os dos Terian. Claro, por eso É aparecía... dicir, isto vai ser un boom, pero un boom como se parece, un viral rarísimo de facendo, non sei, el mi amore de Eurovisión, sabes? Ai, mi Dura unha amor, semana, ai, mi amor. dura unha semana, e bueno, vale, pero volve outra vez a vida. Vale, pois moi ben... Que vai ter que haber outro apagón, outro apagón. Moi ben fiado, Xavi, porque como dos Terians, ao mellor, xa non tiña moito fuelle, Ahora menos. agora menos, meteron o dos aliens, outra vez. E dirá a xente, como co dos aliens? Que hostia pasou? Se xa o cometa este marchou do sistema solar. Nun podcast, a Barack Obama, expresidente dos Estados Unidos de América, preguntaronlle, Barack, Barak. Si, os aliens son reais? Literalmente foi a pregunta. El díxolle, sí. E dixeronlle, ti viches algún? E dixo, como presidente dos Estados Unidos, non. Pero como persona así. Estaban outro día ali no... Estaba tomando os cacharros nun área de servicio, E- como o tío da Sondanal, este mítico vídeo. Sí, é meu miu. No, pero dixo eso. Que despois, como que o saliu a desmentir. En plan, bueno. Dixo, sí, bueno, que eu non vi ningún. Que sigue dicindo que el non nos viu, pero que dixo que existían. Home, mellor ve documentos como todos nos... Home, seres do mundo pode haber. Pero que aí non acaba a Pero con cousa. O sea, Aí- aquí ven o término de alien, ser de fora ou ser con inteligencia... No, se eres de cacheiras ou de trazo, Aí sí que son máis aliens. aliens non és. Raro algo, pero alien. Concello tampouco. de alien. Que pero apuntade estas cosas, que isto dá para facer despois contido. Pero que che vai dicir? Que hai, a historia dos aliens non acaba aí. É que despois preguntáronlle a Donald Trump, bueno, como di Ferreras, Trump, preguntáronlle ali no avión. Oiches, Donald, que opinas do que dixo Barack Obama dos aliens? É verdad, Donald Trump dixo, o señor Barack falou de cousas que están, como se di, archivadas, ou como se di... Sí, arquivada. Non é Clasificadas. archivada. Falou de documentación clasificada. Que dixeronlle, logo é verdad. E dixo, eu non xo sei, a mí non me preguntes, eu non vou a falar desos temas que eu non me quero meter nunha lea. É dicir, como que alimentando aínda máis o rollo. Xa. É dicir, unha de dúas. Ora, gracias aos Terians e aos casos de Einstein descubrimos que hai alienígenas por aí. Sería moi loco, Ou realmente todo é para tapar un pouco de Einstein. Bueno, e tal. mellor é que derivan as conspiracións dos aliens porque en realidad veñen do futuro. E a partir dos Terians se empezaron a mutar por la evolución de Darwin e se convertiron en seres mezclados raros, medio humanos, humanoides, mezclado con animais. A ver se os Terians son os Entón, aliens. volven aquí ao pasado para impoñer as súas movidas. Para ir acostumbrándonos. Exacto. Por eso de Egipto, gatos, cousas media cabezas. A ver se estamos aquí desvilando todo, Xa ves, o mellor temos aquí a exclusiva e... Que pena non ter o pelo máis largo para apuntarmo así como o tipo este de Discovery, sabes? Que está loquísimo. Así. Sabedes a cal falo? Sí, sí. Mételle aí micro, home. Vai falar, Martín. Ou non? Iba a decir algo. Pero sí, é unha movida, loquísima. O que di aliens. Exacto. Ese Non? fulano.
Pois sí, eu creo que a miña conclusión final, o meu alegato, é que realmente é toda unha conspiración para non falar dos casos de Einstein. E tamén chama un A ver, poquinho supoño que máis adiante terá que preguntarlle. Por que parece que Estados Unidos é o único... país no mundo. Tamén, pero solamente que ten que haber movidas de aliens alí. Xa. Aquí tamén hai, Non preguntan en Groenlandia ou Cabo Verde. O mellor ali tamén hai. No, seguramente, sí que hai. Pero a ver, pode ali hai movidas de alien porque ali se chega un alien van a pegarlle un tiro aquí, se chega un alien pois farlle uns callos, un algo. E non Van a marcha. Fonsagrada, E non ali. marcha. Queda aquí. Tivemos un de presidente non sei cantos anos. Ojo, cuidado. Que che iba a decir eu? Xa non me acordo que che iba a decir. Que isto é para disuadir, en plan, para que nos olvidemos. E a Joe Sí, Biden non lle pregunta. Joe Biden eu creo que me dio alien. El sí que ten un cariño de Pero alien. unha das cousas que me choca dos casos de Einstein é que, por exemplo, aquí hai xente do Estado español que está involucrada nese rollo. Sí, ó. Sabemos quen son. Aznar, Ana Ana Obregón... Bueno, a familia Bueno, de Ana Obregón era que tiña un rollo e todo. Tes unha denuncia de Aznar. Pois que me denuncie. Ala. Vémonos no xulgado. Pero a mí o curioso de todo é que cando os xornais falan dos temas dos casos deste señor, Nos contan que si nada, como si nada. no, contan como se nada cando contan, pero falan ao mellor primeiro de, eu que sei, de fulanos de Estados Unidos, pero os daqui como que, sí, bueno, que Aznar tamén estaba. Como que Aznar tamén estaba? Terásme que falar do que conozo eu. Claro. Non dun Non DJ. o primo de o Príncipe Carlos Claro, ou de Inglaterra, claro, que a mí todo está movido tamén. Ese non fai señor, pouco. tírame dun pé, sabes? Xa. Pero o señor este que foi presidente de España, pois sí que me interesa. Pero no, eu que sei, por exemplo, digo, a voz de Galicia, dicindo, O mellor estivo Fraga, tamén, aí na casa. imaginas. Non sei, me engancha. A mí me pega aí. Era ministro de turismo. Pero Pois. xa era, no, eso xa foi moi tarde. E aparte, Bueno. tiña coleguis cos que americanos cos que ia a bañarse. É verdad, é verdad. E que? Cando caeron como se chaman? Palomares. As bombas nucleares, que ele foi se bañar Sí. cos gringos. Nucelares. Nucelar. Pois sí, é verdad, Pois vaya movida, Estamos resolvendo... Isto parece la nave del misterio. Unha tertulia isto. Sí, para moi resolver o mundo. conspiranoica. A min gustame das conspiracións. Tes algunha favorita? Unha conspiración favorita. Home, a mí o da ligación esta dos mayas e triangulación esta cas pirámides de Egipto que había. Sí, ó. E o... Onde está o E o outro? mítico, como se chaman? O Stones... Sí, o das pedras. Sí, estes, o Stones, Stone, sí, sí. Stonehenge, o Stonehenge. Stonehenge. Sí, e Henge, logo Henge. o dos mayas e logo Egipto que facían unha triangulación entre os tres É verdad. que había esa movida. É verdad. Sí que fai. Aliens. É verdad. Bueno, isto tamén é certo de que, por exemplo, Stonehenge e despois máis monumentos dese estilo por toda Europa, se faz liñas, fan liñas recta. Tamén, claro, é que había como ese punto de había unha conexión aí. Que pode ser que O mellor Egipto, a aldea este que hai en Boiro, non é unha que se chama Egipto, En ou así, serio? o Cairo. Sí, que ten unha pirámide chantada. En serio? Que sí, que sí. Pois vamos un día. Por favor. Iso senón Martín busca aí, se... No, ou me pero iso confirmas. desmontechou todo, porque non fan liña co dolmen de Tordoia. Pois non sei que decirche. Non sei que decirche. Habría que É mirar. como iso pagano, entón o mellor non entra aí no clúster. O máis lóxico sería o mellor que simplemente sigan as estrelas, claro, as estrelas rectas tanto aquí como en París, como... Home, sí, a mí hai un margen de 0,005 grados. E se din, vamos a poñer por esta estrela que é a que máis brilla, pois sí, porque a máis brilla todos colocan así, xa se acabou a conspiración, sabes? Pero En plan, pero exactamente é ás gracioso. 13:21. A partir desa hora, ahora. Sí, sí, sí. Ainda que un pouco terraplanista esta idea, pero bueno. Pero molaría ter aquí casos especiais, A min o de quedou a comer uns callos un alien, a min gustoume moito. Sí, eu penso que sí, Un cocido, non o A deixaría festa de marchar. Pilloa, onte, bueno, outro En día de Estedo. Estedo. Sí, estaría ali diante do combo, bailando un pouquiño. No, seguro que chegan para a festa da empanada. Ou para a festa da empanada, que nos nunca chegamos, sempre nos pasamos. Xa. Eu sí que me imagino así, un alien, en plan, que non o deixa marchar. Non marches, hombre, queda aquí que imos ahora porque tomamos chiquitos. É como o que o Numaru, o coreano que hai aquí en Santiago.
de comida Hai coreana. algúns, hai algúns. Sí, pero hai un número que era con que fixo o Camiño de Santiago, dixo, Que monto dis? Santiago, pois quedome aquí. En serio? Montou un Pois número. moi de Camiño de Santiago, eso, a Sí, verdad. sí. E agora ten varios máis, outro en Vista Alegre, e antes tiñan área central, en Cancelas. Hai algúns junkies en Cervantes que lles pasou o mismo. Pero non montaron... Fixeron o camiño, quedaron aquí. Sí, é verdad. Bueno, quedaron porque non puideron volver. É verdad. Estamos facendo un programa moi compostentrista, tamén. Xa, é verdad, hai que romper un pouco. Temos que romper o compostentrismo. Vamos dicir cousas de outros Ti sitios. vixes aí White Shot? Que? A película este de Stanley Kubrick de As setas, que me están falando moita relación de Epstein con esa película. No. Ah, vale. Como Pues, Ace White Shot. Sí, pero de que onda, de que país? Creo que como abre el ojo, algo así, esa expresión. Pois é o señor Antón Cruz. Pirulero. Antón Cruz. Que creo que aí cando empeza a relacionarse con Nicole Kidman, non sei se foron aí. O tipo se mete aí nunhas setas que hai nunha casa, que van todos con máscaras, setas de Sí, sí. de collerse aí a follar aí libremente, como fuera Sala Bergain, pero un pouco máis finolis. Claro, como descubren que ese tipo meteuse aí infiltrados sen a invitación, pois o andan perseguindo aí un pouco manía persecutoria. Entón, está aí de, en plan, te vigilamos, sabemos quién eres, mi. E bueno. É que hubo varios memes e a min gustaronme moito E supuestamente a Stanley Kubrick o mataron por desvelar ese tipo de historia. Mítico vídeo de YouTube, en plan, como que o mataron. pues lo mataron. Ah. Por desvelar, A Kubrick mataron, no? por desvelar esa película. De que morreu Kubrick? Xa verás. Xa entenderás. Ti busca vídeo de YouTube en plan conspiración de Stanley Kubrick. Pero morreu Kubrick. No, morreu, pero digo de que morreu. De conspiranose. De conspirateria. Apareceu un coitelo pola espalda. Pero que vin Pero suxeitabas eso? vin moitos memes que me gustaron moito de que poñían os Terians, non? Os que non che deben preocupar era a xente random nas prazas e os que che deberían de preocupar, que eran multimillonarios como o rollo do xogo da Home. Lura, o xogo do calamar, Normal. matando xente. Home, Eses son os Terians que che deben preocupar. con E non, razón. e non me pareceu malo, foi moi boa. Home, claro, ao final os terías son como un pouco a televisión, son o que nos entreteñen porque fan cousas. E non prestamos atención a xente que en realidad ten máis poder. Martín, ti se foras un Terian, de que irías? Que serías? Que Non de que serías? irías, sino Que que serías. Que che fixen eu, colipollas? Contesta, que serías? A ver, eu estou forísima do tema este. Sí, non me digas que te estás enterando de que, agora Do que é mismo isto? de que hai esta movida. No, eu entereime outro día, non sei que escoite algo de Teren, e de repente Teren. É que foi unha semana de tanto hype, fora non de todo tiñamos eso. que aproveitar esta ocasión. Si, eu solo entro nas redes para ver vídeos de gatos. E punto. E por Que- eso non nos borrei de Que é todo. algo moi Terian, tamén teño que dicir. Porque supoño que eles miran tutoriais de gatos para ser máis gato. Pero isto non é de can. Que bo negocio, outro negocio, tío. Facer unha canle de YouTube de Como ser Terian. como ser Terian, pero con vídeos de animais. Por exemplo, mira este gato como se lambe o cu. Vale, pregunta, de que ven o término? Non sei. Ah, Porque- de un can inglés, creo. É unha raza de can inglés. Vamos, bueno buscar, Vale, que senón é que decir animalier non pegaba guai, creo. Eu creo que sí, eu creo que ven pero podedes falar, mentras eu tecleo moi forte. Ta. Sí, é un porco. Mima. No. A ver, ten que ter unha orixe de algunha expresión ou algunha fonética ou... Eu vira... O mellor vendo unha película dunha... Que conste había unha película que sacaron fai pouco que vai un pouco desto, de que en plan como unha parella, non sei se o tipo ou a tipa, que ten unha mascota. Sí. E unha mascota é unha persona. Sí, Que sí. Que vai un pouco desa movida. Eu fai É un pouco semanas... dominatrix, non? Algo así. Algo así. Claro, en plan que isto xa vira de antes de ese rollo máis sado e fetiches así. De antes de que, claro... A xente está fatal, A ver, son modas, é como o parkour. Son modas. Sabes que... É verdad. Hai cousas, joder. O Harlem Shake tamén foi unha moda, que no momento foi masivo. E agora que Ah, no, Teria constitúe unha subclase de mamíferos que se caracterizan porque o embrión dos mesmos se alimenta a través da placenta. Ah, o sea, que non pode ser un ornitorrinco, se quixeras. Porque ao final ven da familia dos... É verdad. Bueno, a ver, xusto o ornitorrinco é un híbrido entre mamífero e... Sí, pero é por ovo. Sí, é verdad. E non valen. Non valen. Pero os ovos teñen placenta. É dicir, dentro do ovo está a placenta, non?
A ver, aquí tampouco somos tan Non somos expertos, biólogos, pero se a xente está escuitando isto e pensando que non sabemos de algo, por favor, cambiad de de canal. Sí que Non sei, Lidia, ti que pensas? Que pensas, Lidia? Ai, Tes toda a razón. Pillamoste, Martín. Tes toda a razón, Lidia. Pero mételle un ladrido ou algo. Aí foi unha pillada. Va. Claro, está xogando aos minijuegos e non atende. Pero sí... Es consciente que non che podo poñer ladridos e lidias ao mesmo tempo? Porque compraches unha mesa de mierda. Pero que che Ala, quero decir ala. en vez de poñer a Lidia, poñas un ladrido, porque telo máis ao botón aí a... Oh, esta melodía sí que non esperaba. Eso significa que xa rematou. Unha melodía moi Terian tamén, teño que decir. Sí. Moi salvaxe. Sí, sí. Sabes onde aparecen os Terians tamén? No capítulo este da Casa dos Horrores dos Simpson. Cando sí. o Dr. Hibbert os transforma. Pero Tiñamos que facer un día un programa dos Simpson, de referencia. especial, Sí. pero iso xa logo nos banean. Uy, perdón, Dios, pola emoción, perdón, disculpade. É que sí que che molan os Simpson, Pero a movida que logo polos delitos de, Ti crees? de frases ou cousas, De frases. Eu Bueno, creo xa, que claro, de... non creo que te registren as palabras. de- É de- como a música, non te poden registrar un do. Sí, pero eu frases ao mellor sí que non. En plan, frases... No, frases seguro que non. Ou tamén meter o audio da frase. Claro, os audios aí xa non podemos. Temos que facer como a recreación ou a mímica. Sí. Sí, habería que... Pues has tenido suerte. Sí. Ou meterlle como a 1,25 de rápido. Tamén son. o mellor se pode alterar eso. Estamos aquí falando de como piratear cousas gravando. Non sei, é O como... que non sei se eso xa o detectan. Por exemplo, da canción da Filarmónica de Londres con Cypress Hill, eso é registrado. De... ¿Qué? Joder, cando van ao Jalabalusa. Sí, como era? Como era? Por favor, que alguén Sí. venga aquí. Alguén contratou la Filarmónica de Londres, uno está en Cypress Hill. Sí, fomos nós. Pero despois como meten a música? Tan, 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 tararan, tan, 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 tan. Pero é moi chula esa, Se meto eso, banearán noso vídeo. Queres banear o vídeo final de todo? Queres banear o vídeo final de todo? Pero eso modulamos nos coñadindo o audio así, se colle dende aquí. A De ver. fondo non pode rastrear tan xazanero, creo. Se o temos así moi de fondo, A a mellor non sona. A ver, non sei... Creo que non te eches de conta que eu non son o señor YouTube. Como que non? E logo porque levas unha insignia de YouTube no peito, como se Unha fora- placa de 100.000. Sí. Que pon xefe do YouTube. Xa, non se imprimimos unha en 3D, unha placa desas de YouTube, podemos. Oh, está en latino. Home, YouTube, Aquí abrimos un debate. Xa. Latino. Aí en el próximo programa. Latino. No. Homer o Homero. No. No. Pa unha cousa que non nos ia detectar a IA. No, o latino tamén o detecta, Pero había canción oficial, en plan, un mix feito por xente. E incluso creo que esa que era un concierto, Cypress Hill, en Londres, que fan ca Filarmónica realmente para facer a movida. With the London Symphony Orchestra. Orchestra. Come on, people, somebody order the London Symphony Orchestra. Possibly while high. Cypress Hill, I'm looking in your direction. Hey, man, did we order an orchestra? What's up with this orchestra? Where'd the orchestra come from? They didn't tell me about this. Aí ven o baneo, esperad. Oh, yeah, we think we did. Empezará do you know ahora, what's said in the supoño. Pero break? que? Ah, vale. We mostly know classical, but we could give it a shot. Venga, chao. Tan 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 pam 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 param pam param para. Pero na versión original teño que dicir Lleva dentro de la mente. o británico sí que o fan guai, porque na versión español non poñen acento así, sabes, como Xa, non é tan británico, e aí xogan co rollo americano, mola, mola. ten outro flow. Sí. Pois xa rematou este capítulo Terian. Sí, a verdade que estuvo moi animal. A verdade que gustoume falar de conspiracións. E non falamos nada de Waku Waku. Que é Waku Waku. Joder, o programa este de Ai, o de Luis Nuria Zaera. Roca. Que dices? Que dices? Waku Waku, non animal. Luis Aéreo da serie animal. Sí, pero non é... Waku Waku era o programa de televisión española, este de concurso de Nuria Roca. En serio? Pero eso Ti non tes que- pajolera idea da No, tele. de eso Tanto no. biches a tele, tantos anos que te Sí, sentas vendo a tele e non sabes o tantas que. horas gastadas diante Madre da- mía. Pero Wakanda. Wakanda significa familia, vale. O... No, Wakanda é Nico, a nación esta de Eso Marvel. No, Kawaki, Kawaki. Kiwoku, que está aí no polígono. Sí, Kawaki.
Sí, algo no, así. é a serie de Luis Dera. Sí, pero dicen Waku Waku, ¿no? É un pouco todo o mismo, non? Madre mía. Porque as tendas estas de animais tamén se chaman así. Claro, para facer unha chiste, un plagio. Por bueno, eso é normal a confundirse. ironía. É normal. Vale. Bueno, Non hasta me aquí. xulgues. Nada, tranquilo. Menos mal que non o falamos, porque senón íamos a Espera. largar isto de mala Mira, maneira. que me están mandando a acabar. Canto tempo levamos de máis? Espera, é que está unha chulada, Martín. Ora, 5 minutos, non foi pa tanto. Home, que a canción e todo, ao final, las moito macho. Pero mola, é que agora a xente non o sabe, pero temos aquí unha pantalliña que podemos ler a mente de Martín e podenos escribir por aquí. É unha chulada, Pero a xente non o ve. E máis de máis, sí. Flipa. Pois eso, Ala. arrañala. No próximo programa xa non existen os terias. No seguinte programa falaremos de cousas serias, de... Nos, como non somos tan profesionales de falar de... Pues sí, pues E nada. deixo aí. Un millón, como te chamabas? Eu, Rei Mysterian. Rei Misteria. Pero prefería máis o de Pumba, É que te Tampouco nunca falamos o de Pumba, o de que a veces lle sae un dente, a veces todos. Sí, ó. Claro, que a veces que fai un... Mierda. E o parece todos. Hostia, é verdad. No, pero sí que... No próximo programa. Exacto. Pois moitas grazas a Mysterian, moitas grazas a Martín, moitas grazas a Lidia, aínda que estuvo un pouco calada durante todo Xa o está programa. a garganta un pouco Pero tímida. bueno, que tal Lidia? Non entrou, apagouse o micro. Ai, vaya Pois por nada. Dios. No outro día será. E moitas grazas a Martín. É que Martín agora está fozando para intentar meter o audio como haxa momento. Non se escoita. Ai. Pois nada, moitas grazas a todas e a todos vos que nos estivestes seguindo con gran atención este programa tan interesante. Así que nada, que nos vemos a semana que ven e nada, que sexades moi, pero que moi felices. Adiosito.